Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí estamos ya con nuestro segundo. Estuve viendo a ver si colocamos un poquillo mellor a cámara para que se poda ver en canto conectemos o noso invitado. Estamos agardando a ver si aparece por aí ou non. Como sabedes, estamos pois na nosa segunda entrevista comer e falar live. Está entrando xa vos amigos, bueno, Anxo de Tribes, don Javier González, como estamos, Emilio Vila, xa estades sentados todos por aí. Estamos todavía pendientes do noso invitado, a ver si conseguimos que se conecte. Estou aquí colocando isto para que se lle poda ver ben agora cando conectemos con él. Como sabedes, comezamos esta mañá precisamente eso, creo que de momento estades todos saudados. Comezamos esta mañá pois con estas charlas que estamos a facer relacionadas pois con vos amigos que conectamos e charlamos un ratiño. Esta mañá o fixemos con Alberto Rivas. Grazas de novo, Alberto, por ese ratiño que nos regalaches hoxe. Nada, volvo a insistir que estas entrevistas, estas charlas consisten un pouco en facer un pouco máis entretida a vida a todos nestas condicións de confinamento nas que estamos. Bueno, pois sempre tiven claro que pois como medios de comunicación temos que servir para que exista este entretemento, para ocupar este tempo que temos que pasar na nosa casa e facer un pouco máis divertido. Poñemos o noso graniño de area e imos aproveitar precisamente todo este tempo tamén para saudarvos, vale? Para ver como estades pasando estes días, mentres non conectamos con o noso invitado, que xa debería estar preparado. O que pasa é que este home a veces non se sabe. Hola Eva, hola Bruno, vexo que está desconectando todo xa por aí. Gracias por unirvos a este ratiño de non sei como denominarlo, pero trasladar un poquinho a radio tamén ás redes, como sempre facemos no Comer e Falar. Hoxe, agora, imos a falar con bueno, imos a probar. Probamos a chamalo a ver se está por aí. Bueno, claro, estaréis todos aplaudindo e cantando, porque son as 8. Nos, mentras, imos tentar a ver se damos contactado con... Aí. Idesme ver moitas veces bailando isto, A ver, os que estades conectados, algúns que sodes amigos de Miguel González Quintela, a ver se facedes o favor de chamalo vos, porque eu non podo, porque teño o móvil funcionando, para decirle que este atento ao Skype, que o estou chamando, Javi González, maestro, chama a ti a Miguel e dille que espabile, que o estou chamando ao Skype. Anda, que a ti faiche caso, seguro. Eso. Miguel, onde andas? Pois non nos colle. Bueno, dá gusto vervos como vos estades saudando por aí, Miguel di que non está disponible. Nada, pois estamos... A ver, parece que ahora está en liña. Imos a probar outra vez, a ver. Imos a probar outra vez, que este home sabe Dios onde estaba. A ver... Somos insistentes, Bueno, Anxo, sei que iba a facer exercicio. Veña, imos a bailar todos. Ai, Migueliño, chamade a Miguel, que espabile, que se poña o Skype. Bueno, que estos días o que imos a facer é que van pasar por aquí moitos persoaxes, moitos vos amigos do programa, moitos deles colaboradores habituais e tamén, pois, grandes profesionais, non? Como é o caso de Miguel, que está claro que non está pendente do Skype, Nada, pois non sei que pasa. A ver... Bueno, nos isto imos a intentalo
dentro dun momentiño outra vez, esperemos, porque pon que está en liña, o que pasa que, non sei, igual está pelexándose co móvil. Como sodes? Si, as distancias aquí gárdanse cando convén solamente. Decía, insisto, igual que insistía onte, de que temos un correo electrónico, comer e falar si radio todo xunto, @gmail.com, para que nos enviedes aí as vosas cousas, o que queirades. Contádenos algunha anécdota que a leeremos por aquí, ou se queredes, pois que intentemos entrevistar a alguén, algún personaxe, pois a ver, di que sí, a ver, imos a ver se está por aquí, Miguel, imos a intentar outra vez. Aí. Eu prometo que probamos hoxe pola tarde tú... A ver, Miguel, onde estabas metido, Miguel? Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, Miguel, non te Apaga vayas. el teléfono. Miguel, ¿qué pasa? Apaga el teléfono. Quen, eu? Sí. Que pague eu o teléfono. Non podo porque estou en directo contigo. Señoras e señores, damas e cabaleiros, con todos vostedes, don Miguel González Quintela. Ese aplauso virtual, por favor. Ese aplauso para don Miguel. Miguel, ¿cómo estás? Lo ben, pero pensei que me ibas a facer unha prova de conexión. Que prova? Vamos, xa fixemos a prova pola tarde. Cando che dixen eu algunha vez que che iba a preguntar ou de que iba a ir a entrevista? Esto do coronavirus é un estrés. Bueno, Miguel González Quintela, un gran maestro, un gran chef, como sabedes, no restaurante Miguel González en Pereiro de Aguiar, señor presidente da Asociación Cociña Ourense, e un bo amigo. Eu quero aproveitar para empezar esta entrevista, esta charla, pero antes, Miguel, que sone sintonía. Bueno, pois comezamos aquí a nosa entrevista da tarde co gran Miguel González Quintela. Teño aquí un cacharriño que xa ensinei pola mañán, que lle digo cousas e as fai, a veces, xa o comprobaremos en todo caso. Querido Miguel, bueno, ante todo, como estás pasando estas xornadas? Xa non digo a nivel profesional, porque todos sabemos que todos os restaurantes e todos os establecementos de hostelería tivedes que pechar, non? Pero a nivel incluso persoal, como están indo estas xornadas? Bueno, pois coa calma tensa que temos que ter cada cidadán, porque supoño que cada un de nós nos gustaría estar coa familia en un determinado momento, non podemos, bueno, sacado eso un pouquiño do que ten que ser o día a día, pues, bueno, normal, esperando acontecementos. O personal agora mesmo debería de ser ter calma, como así estamos tendo, pero a cabeciña non para de estar nesa empresa, pequeniña empresa, na que pois sabes ben que solo hai un que tira dela económicamente e que bueno, que a fixen ya empecé con moitísima ilusión e con eses cartiños que tiña ali no buratiño, que o burato era bastante pequeniño, e bueno, decidido a querer ofrecer a xente de Ourense, de Galicia, como non, pois máis que unha cociña, ti sabes como son eu, un espacio, non? Un espacio no que digamos que non todos os días nos podemos atopar con un espacio así para poder ir a comer ou poder ir a cenar. Entonces, pues bueno, foi unha aposta que bueno, esas que pensei eu cando entrei nesta casa e dixen, ostra, este o restaurante que sempre quixen ter, e que sobre todo que sempre lle quixen ofrecer aos meus clientes, non? Que tivera
pues que fuera un sitio distinto, que fuera un sitio de confort, un sitio de relax, un sitio no que se respirara sobre todo gastronomía, pero naturaleza. Entonces, pues bueno, esto non deixa de ser un pequeno gran barco para mí, e bueno, aí as expectativas do que pase coa economía do noso país, que pensei que nunca tanto me iba a importar. Bueno, Miguel, estás, teño que dicirche como na radio, non? Que tes escoitando, tes o altavoz de fondo por aí ou algo, porque fai así como algo de eco. Ahora non, ahora parece que non. No, a ver. Dios, onde vas? Bueno, Miguel, cantos anos fai que nos coñecemos ti máis eu? Dous? Tres? Dous? Quizás xa casi 3, non? Xa Casi estás tres. feito un rapaz. Eu quero aproveitar di aí Anxo Miguel Alcalde, que ben fala o rapaz, Están moitos amigos teus conectados. Está Anxo de Tribes, está o amigo Javi González, está o amigo Bruno Pena, bueno, está Conchi, por suposto, bueno, hai un montón de vos amigos aí. Decía eu que en todas as entrevistas que te levo feito, que son unhas cuantas xa, nestes 2-3 anos, nunca agradecín a unha persoa o feito de coñecerte, e eu coñecinte grazas a gran Pepe Oliveira, que foi a primeira persona que realmente me falou, el e Conchi, tamén é certo, que me falou de ti, e grazas a el quero aproveitar esta entrevista pois para precisamente agradecerlle a Pepe que me presentara a este que hoxe é un bo amigo, un gran amigo, no que en 2-3 anos vivimos unhas cuantas aventuras, non, Miguel? Sí, sí, podríache decir, si queres, facendo un inciso ou a fío do que comentabas con Pepe Oliveira, que non sei se estará por aí ou non, pero non o sei, chegou un momento en que me estaba empezando a caer mal. Que en Pepe? Sí. Ah, sí? Sí. Sí. Sí, che digo por qué. Aproveita que non está. Foron tantas as veces que lle dixen eu, mira, así coa miña boca pequena, xa sabes. E ese señor da radio galega... Bueno, se empezamos por señor, xa fastidiamos aí, que é o único que se interesa pola gastronomía da nosa rexión, non podería entrevistarme algún día. Mais que nada non por min, senón polo que estamos facendo naquel establecimento no que estaba, ¿no? Que bueno, que penso que era importante para, polo menos para a cidade. Nada, tío, que o volví a ver, nada, non había entrevista. No, si, es que está moi ocupado. Acaba de entrar Pepe, O sea, aproveita que acaba de entrar Pepe, ahora mismo se acaba de conectar, Pepe é unha grandísima persona, hombre. Agora vai pensar que estabas falando mal del. E entón, pois, bueno, esa incertidumbre de saber si algún día o micrófono de José Manuel García iba a entrar na miña casa daquelas, pois bueno, facía que bueno, deixara de creer un pouquiño na amistade que tiña con José Luis Oliveira. Bueno, sí que un día que sí que é verdade que ti estabas liadísimo, tiñas moitas historias que o gallá teñas esas e máis dentro de moi pouco, porque as mereces, porque eres, sabes, que non aproveito que bueno, que estás tiriante, pero que saiba a xente, joder, que eres posiblemente o único comunicador que se interesa non só pola gastronomía, sino polos que estamos detrás da gastronomía, detrás deses cosecheiros, deses produtores, deses cociñeiros, deses empresarios. Ti te interesas por eles, e iso fai que creza a nosa gastronomía. Co cual, dito isto, non sei por que non estás no sitio que te mereces. Bueno, eu me considero que ahora mismo, por exemplo, neste momento estou no sitio que me gusta estar, que é charlando con vos amigos, estando conectado con vos amigos tamén a través do Facebook,
e tratando de facer o que máis me gusta, que é comunicar e contar historias e que a xente pois disfrute, se entreteña, e se o imos conseguindo, creo que é un obxectivo importante cumplido, non crees? Bueno, ti sabes que o estás conseguindo, e que o conseguiche durante moitos anos, e aparte che vou dicir unha cosa, tú me fas as preguntas que che dá a gana, porque non me vas a dicir o que me vas a preguntar, o sea que eu che respondo o que a mí me interesa, vale? Con esta actitude non se pode, non se pode. Miguel, como pudeches comprobar na entrevista da mañán, imos a charlar moito e contar moitas historias, non? Caín, dixo aí Anxo, está comentando a xente por aí, bueno, Miguel, moitos pensamos o mesmo, bueno, suscribo as palabras de Miguel, grazas a todos, de verdade. Xa sabedes que ao longo de todo este directo podes facer as preguntas que queirades a Miguel, pero eu incorporei esta mañán unha parte musical, vale? Voulle pedir a Miguel que nos vaya dicindo, pois, imos coñecer un pouco as súas preferencias musicais tamén. Dime un grupo, un artista, unha canción, dime algo que che guste. Bueno, pois mira, vamos a empezar pola terra. Pola terra? Co cual dille a Google que che poña a que lle dé a gana dos Suaves. Bueno, como expliquei pola mañán, aproveito para saudar a xente que vai entrando. Hola, Sandra. Bueno, teño este cacharro. Hai unha señora aquí que lle digo: ok, Google, saluda a Miguel. Hola, Miguel. Espero que estés teniendo un día estupendo. Vouche poñer coa Siri, oiche. E a ver que fan entre as dúas. Bueno, imos alá. Ok, Google, ponme música de Los Suaves. Vale, pues te pongo Los Suaves en YouTube Music. ¡Hey, sí! Fuiste la niña de azul en el colegio de monjas, calcetines y coletas, y estaba loca por Paco. Exámenes y veranos, vacaciones y de Paco, y el recuerdo de su sombra y el olor de su tabaco. Imos, Miguel. Tú sabes que amigo de cantar, no espera. Si quieres que toque unha serenata, pero cantar. Eres la chica de Andrés, y has sido la de tantos. Eres la niña moderna que nunca ha roto un plato. No la nena de papá, no trabaja, pasa el rato. Bares, pubs y discotecas, y así vuelan los años. La cuenta que da la vida, el destino se burla de ti. ¿Dónde vas, bala perdida? ¿Dónde más triste de ti? ¿Dónde más triste de ti? Bueno, un ourensán de pro tiña que disfrutar coa música dos Suaves, é evidente, agardo que estiredes bailando todos como tolos e cantando ese estribillo deste temazo de los Suaves. Bueno, Miguel, para un ourensán, os Suaves é casi como licor café, un imprescindible, non? Sí, aparte si tes a sorte de coñecelos en persona, pois, bueno, pois disfrutas pois o 4 veces máis ou 5 veces máis, non? Do que non só é a súa música, sino como son como personas. Entonces, pois bueno, temos a sorte de nacer en Ourense, de ter un grupo mundialmente coñecido como son os Suaves, de momento de seguir disfrutando da súa música. E digo de momento porque seguramente sigamos disfrutando. Bueno, Miguel, imos a descubrir un poquillo máis de ti. Hai moitos dos que están conectados que xa te coñecen perfectamente, todos esos amigos, incluso algún deles saberá cousas que ninguén sabe, e que seguramente non vas a contar aquí. Pero bueno, Miguel é un grandísimo profesional do mundo da cociña e ten unha historia que comeza, non sei a partir de que idade comeza relacionada co mundo da cociña. Contanos.
Pois de que tería 18 anos por aí. A verdade é que empecé tarde para como estaban os meus compañeiros da escola, non? Estudiei en Vilamarín, eu tiña compañeiros de 13, 14 anos, bueno, eu me veía ali con 18 anos, ou 17, 18, bueno, me veía un pouco maior, non? Para todo o que era ese mundo da cociña que descoñecía. Porque parei porque quedei ali con tanta idade, pois porque estuve deambulando polos institutos a ver si aprobaba 2 asignaturas, bueno, 3, sempre deixaba 3 asignaturas, despois repetía, volvía a deixar outras 3 pero diferentes, as que había suspendido o ano pasado, pois as aprobara e con nota. Despois, pois, o ano seguinte volvín a deixar outras 3, pero eran distintas. E, bueno, todo vale. Todos esos suspensos e o ano seguinte aprobalo con nota significa poder repasalo, non? Entonces, pois, bueno, ahora podo ter un pouco de conocemento de latín, que sí que suspendera o primeiro ano, despois os seguintes, pois, moi ben. De literatura tamén me acordo un pouco, de física, de química, bueno, esas cousiñas, pero parei no mundo da cociña. Como paro no mundo da cociña? Pois porque quería librar o servicio militar, non quería ir a mili, e entonces, pois, como se me acabara aquelo de seguir estudiando, pois tiña que tomar unha alternativa. Entonces, pois, bueno, dixen, pois me vou a meter na Cruz Rosa, na Cruz Vermella de voluntario, porque eso facía que non tivera que facer a mí. Pero nada, me esforcei todo o que pude e máis, me valeu para saber facer unha reanimación cardiopulmonar, me valeu para todo eso, pero non superei o examen, saquei un 8, tiña que sacar 8,5 ou así, e nada, entonces me dixo a miña nai, pois nada, pois métete á cociña porque ten bastante salida, e tú de momento non o fas mal. Me dixo a miña nai, non o fas mal porque eu, mentras estaba estudando pois o nocturno, a miña familia toda traballaba, ou se non estudiaba, a miña irmá pequena, entón lle tiña que facer de comer. E aí foi onde empezou a miña aventura coa cociña. Con esas notiñas que me deixaba a miña nai polas mañás, de fai este guiso, fai isto outro, fai isto con isto, non tiña nin pajotera idea. E un día vendo a televisión, pois me axudou que a unha do mediodía estaba Elena Santonja con as manos en la masa, e entonces entre as notas da miña nai con as manos en la masa puden sacar a comida da miña familia adiante. Entonces, pois bueno, con esos pinitos empecé a introducirme no mundo da cociña e me fun a matricular. Pero que pasa? Que daquelas, pois bueno, Vilamarín era unha escola pois que estaba pois repleta de alumnos daquelas, non tiña matrícula en cociña, entonces tiña que empezar en sala. Pois bueno, pois me meto en sala. A miña maneira de pensar era, pois mira, polo menos podo traballar de noite nun pub ou así, coñezo a chicas, bueno, igual me vale de algo. E ese foi porque non me... Valeuche de algo? No, a verdade é que non. Non me valou de nada, e máis, nunca na miña vida traballei. Pois bueno, porque me empecé a meter de cheo no mundo da restauración de sala, me gustou tanto que bueno, empecé a meterme en concursos e tal, non iban nada mal os concursos, bueno, fixen 2 aniños de FP1 de sala. Eso me valeu para ter moita experiencia ahora que estou na cociña, para saber como se manexa a sala, para saber cuáles son os tempos, para saber como poder tratar a un cliente, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, todo vale. Hai que ser agradecido por esta profesión. Despois, pois, bueno, me gustaba o mundo da sala. Si seguía, tiña que irme a Santiago a facer FP2, porque en Vilamarín non había FP2 de sala. Que pasa? Que, bueno, pois,
a miña economía familiar non me deixaba poder salir da casa, non podía ir a Santiago a vivir porque económicamente non podía. Entonces, pues bueno, me dieron a oportunidade de empezar en terceiro, o sea, en FP2 de cociña. Pues bueno, pues vale, cociña. Aquelo que ao principio era o que quería ir de cabeza, ahora, pues bueno, sabendo que había na sala... Non te animaba tanto, non? Nese momento. Cando me gustaba, pois xa non me chamaba tanto a historia, non? Claro. Pero, bueno, me metín nunhos mesiños, xa me puxen o día. Sí que é certo que bueno, que o pasei mal ao principio porque os que fixeran primeiro e segundo tiñan unha base moito máis forte que a que podía ter eu empezando de cheo en terceiro, e entón estaba como un pouquiño perdido, non? Pero, bueno, empecé a darlle ali, a funcionar. Daquelas me falaban de libros os meus compañeiros, me falaban de libros de Arzac, de Subijana, eu lle dicía quen son esos, o único o máximo que veía de cociña, de receitas era el Lola, el Semana, las lecturas e todo isto. Non sabía o que era o mundo da cociña profesional. E bueno, pouquiño a pouco, pois aí fun sacando os 3 cursos que me quedaban. Bueno, tuve o primeiro contacto profesional con todas as letras, xa cando estaba en quinto, en terceiro de FP2, xa para rematar a carreira, pois había compañeiros que o que querían era traballar 8 horas, traballar en colexios ou traballar en hospitais, porque sacas un examen aí, podes traballar moi ben, son 8 horas, tal, pero non me chamaba a atención eso de estar facendo, con todos os meus respetos, estar facendo puré sin sal, e estar facendo sopiñas e esas cousas todos os días, non quería. Entonces, lle comentei a un profesor que, por favor, me levara o un dos millores sitios que pudera ver para curtirme, cousa que quería caña, quería que me dieran caña, quería que me abriran os ollos nesta profesión. E, bueno, me dixo, mira, non te vou a unha frase que sempre me quedarei con ela, que non é o mellor sitio a donde debes ir, senón é coa mellor persona. E iso me levou a Javi González, que hoxe en día o noso socio de honra de Cociña Ourense. Javi González, que seguirá conectado por aí, imagino. Prepárate, pues, Javi. Si está conectado, lle damos un saludo e unha aperta grande, que tamén estarán pasando as súas ali por Valencia, apartada a súa familia tamén. Pero que, bueno, que entonces eso me valeu para decir, ostra, pero que a verdade é que non é o mellor sitio, o mellor nome, non? Senón é a persona que está detrás dese sitio. E realmente ali foi cando descubrín a cociña. Me lembro de que, bueno, fora a Bayona, ao Pazo Mendoza, que era onde estaba el traballando. Me lembro que entre o servicio do mediodía e o servicio da noite salía, conectaba por SMS, que non había WhatsApp, nin había nada daquelas, coa miña familia, coa miña nai, sobre todo, lle dicía, mamá, mira que vin unha clase de leitugas que bueno, que é unha pasada, estou aprendendo moitísimo, tal. O que non sabía a miña nai era que o tempo que eu lle estaba mandando esos mensaxes de alegría, de que estaba aprendendo moitísimo, o que non sabía era ela que probablemente cada día estaba chorando na cociña. Estaba chorando na cociña por disciplina, estaba chorando por educación, estaba chorando por unha serie de valores que me estaba inculcando Javi González, sin él darse conta e sin eu darme conta de que realmente me iban a marcar para o resto da miña vida como persona e como profesional. E a partir de aí, pois, bueno, si queres te sigo contando, si non, pois, bueno, tú mandas. Bueno, veña, antes de seguir, porque ese foi un punto de inflexión importante, imagino, non? Ese posterior paso pola residora, bueno, moitas cousas, non? Eu sei que é moi importante o paso na túa vida con Javi, creo que é evidente, ademais,
é un dos puntos de inflexión, non? Temos que lembrar que ademais con Javi creo que xa estamos falando, bueno, aproveito, Miguel, porque hai un montón de comentarios por aí de moita xente, está Lino Fervenza tamén por aí, o amigo Eduardo Montes dende Bos Aires, Javi decía que algo recuerdo do que estabas dicindo, que é a dura vida da cociña, é o que día el precisamente. Tamén un que sabe desto, que é mestre, neste caso de sala, como é Pablo Sobrado, que di como me gusta esa palabra, disciplina. Importante. O concepto da disciplina na cociña, moitos dos que estedes a punto de acabar, estedes estudiando para a cociña ou de sala, deberías de ter conta que un elemento fundamental para evolucionar e mellorar no vosso traballo é esa palabra, non? A disciplina é un elemento fundamental para conseguir os obxectivos que un se vai marcando. Se realmente un quere chegar realmente a ser algo digo. Despois, moitos que pensan nos focos e pensan nas cámaras todas as historias, igual deberían frenar un pouquiño, non? Pero bueno, eso, agora imos a falar dese paso, non? Dese punto de inflexión, cando vas a Rexidora e despois a decisión que tomas antes. Imos con outra canción. Que sona na túa cociña cando estás cociñando? A ver, dime algo. Que queres, seguir con caña ou vamos? Non sei, aquí o que elixe eres ti, eu non son o que está sendo entrevistado, macho. Ponlle Pearl Jam. Non lle vou decir a canción, dígolle Pearl Jam, ela pongo a que lle dá a gana, vale? Sí, está claro. Que lle dá a gana. Ok, Google, ponme música de Pearl Jam. Claro, te pongo Pearl Jam en YouTube Music. Bueno, di Pepe Oliveira, se os de fora poden pedir música. Podedes pedir, se vemos que ten dúbidas o noso invitado, pero tamén podedes pedir para outros momentos, outras conexións que fagades. Iba a decir unha cousa, Miguel, a música para un cociñeiro normalmente, na maioría como os coñezo, é máis importante no traballo de preelaboración que no momento de estar en faena, non? Ou como é eso? Bueno, no meu caso quizáis é un pouco diferente, non sei, pero bueno, no meu che diría que sempre despois do traballo. Despois? Eses momentos de recordo, ese momento de repaso do que foi o día, ese momento de motivación incluso para o día seguinte, ese momento de lembranzas, de bons recordos, de todo eso, pois sempre me suelo atrapar na música para conseguir pois ese momento emocional de peche do día, non? Si ben por dentro temos todos unha coraza bastante grande, sobre todo os que nos dedicamos a traballar cara ao cliente, pois bueno, temos que casi que ser actores, non? Sin selo, porque sin selo, pero sí que temos que manter esas formas, manter esas boas maneiras, incluso a veces a educación, non? Entonces, cuando acabas o día, pois sí que me refuxio na música e busco esas cancións que incluso necesito que me fagan chorar, Temos
preguntas por aí. Lembrade que estamos con Miguel González Quintela, gran chef, gran profesional e mellor amigo. Estamos aquí nestas entrevistas de Comer e Falar Live. E a pregunta neste caso ven de parte de Emilio Vila. Me imagino que deixa a pregunta así no aire. Deixarías de cociñar se che faltase? Pois penso que ou a cabeza ou as mans. Porque senón eu penso que isto é o que xa está ligado tanto a miña cabeza como o meu corazón e bueno, sí que había momentos malos nos que diste, bueno, igual cambio de profesión porque é duro, isto é jodido, bueno, onde está a familia, onde están os amigos, onde está todo eso que necesitas como persona, non? Para poder seguir neste mundo que cada día te pon máis trabas. Pero bueno, pero ao final dixe, que vou a facer? Que vou a facer se o que sei é cociñar e aparte co que me divirto é na cociña, no? Ahora, pois, o sabes ben, teño a posibilidade de divertirme todos os días, de cambiar o menú, de cambiar os platos, de crear co que me trae o proveedor, que non sei o que me vai a traer, e bueno, eso non en todas as cociñas se pode facer, non? A xente que traballa comigo sabe. Mire, que vas a facer? Non sei, fai tú e despois che corrixo se queres. O sea que tamén se dá a liberdade, non? Para que un se exprese como cociñeiro na miña cociña. E entonces, pois bueno, creo que conseguín esa tecla que me faltaba, non? Que é a de inspiración diaria, e a de bueno, de creación, e a de incluso a de incertidumbre, de non saber que lle vou a dar ao cliente, pero sí que sei que o que lle dé vai a ser o mellor que teña. Mira, decía unha bonita frase aí Pepe Oliveira: os cociñeros sodes como os actores, pase o que vos pase, a función ten que continuar. Xo un más go on, non? Efectivamente, subrayo. Pois, falando do show debe continuar, quedamos antes facendo un punto de inflexión, porque estamos tamén tentando coñecer un poquinho pois a historia de Miguel González, un dos chefs máis destacados de Galicia, sen dúbida, que está convertíndose máis nunha referencia máis que destacada por moitas e variadas cuestións. Ti falabas dese punto de inflexión cando coñeces a Javi González, cando empezas a traballar con él no Pazo de Mendoza, pero bueno, imagino que o punto de inflexión verdadeiro está no período da Residora, además onde vives un momento importante que moita xente olvida. Estabas con Javi precisamente nese momento no que nacía o Grupo 9, non? Sí, pero mira, como dice na presentación do Pazo de Vilamarín con Cociña Ourense, todos esos detalles que Javi facía con quen traballou con el, inconscientemente agora todos os que traballamos con el os facemos e os vivimos, non? Probablemente actuamos da mesma maneira. Me refiro a que Javi no seu momento eu estaba con el e diu todo por min, o sea, apostou todo por min. Nese momento se estaba creando o Grupo 9 e eu non sabía como agradecerlle que el me levara con el para coñecer a esos grandísimos cociñeiros e a referencias gastronómicas de Galicia, non? Dicía, por que fai isto, Javi? Bueno, pues se ve que esos valores e que esa maneira de facer son os que o fai realmente grande, non? E despois nos actuamos casi igual, non? Moitas veces temos con nós rapaces que están traballando con nós e vexo que actúo da mesma maneira que Javi, non? Trato de leválos sempre comigo, trato de que se empapen do que eu podo transmitirlle a eles ou do que os que están ao meu redor pois nos poda transmitir a todos e que se empapen e que gañen cada día. E iso era o que facía Javi. Mira, me acordo cando estábamos no Pazo Mendoza,
unha vez me comentou que había posibilidades, si eu seguía avanzando, de levarme a Aquelarre, non? de que pudera traballar en Aquelarre. Eu estaba que non cabía en min. Decía, Aquelarre, San Sebastián, Pedro Subijana, que me estás contando? O sea, que eu podo chegar a ir a traballar ali. E ahora o que analízase que Javi o que quería era que eu crecera. E iso xa se define por el solo, non? Esos actos. El me dixo, cando eu considere que ti estás preparado, vas ir a Aquelarre. E así foi. Estuve como ano e medio traballando con el, casi 2 anos, curtíndome como un cabrón, como que necesitaba. Non se cortaba un pelo en correxirme todo de boas ou de malas maneiras, me dá igual, esas son as boas. Nunca me olvidarei que gracias a él puden dar o salto a alta gastronomía e coñecer a moitísima xente poñerme nun momento gastronómico que eu nin soñando pensei que iba a poder chegar. Falas de Subijana, pero non solamente Subijana foi importante na túa vida profesional. Antes de nada, imos entremezclando nesta charla, imos entremezclando tamén as preguntas dos nosos amigos. A nosa querida Conchi que pregunta unha pregunta clásica. Si non foses cociñeiros, o que serías? Hola, Isa tamén. Preguntas clásicas que son as máis difíciles, non? As que ahora que digo. Mira, eu tiña claro que, sempre fixe moito deporte de xoven e quería ser profesor de educación física, o cual seguramente si houbera seguido estudiando como debería, hoxe sería profesor de educación física, porque me encanta o deporte. Pero veía que a nota que iba sacando en bachiller non iba a ser suficiente como para poder alcanzar pasar a proba de educación física. Entonces me conformaba con que de vez en cuando meu pai me levaba a óptica a ver o que facía e todo eso. Mira, o fillo do óptico pode ser óptico tamén, non? Non está mal. Pero despois a tontería da pubertade me sacou a óptica, me sacou a educación física. Lembrades o que decía antes, non? Diante dunhos libros que moito caso non lle facía, e ao final acabei sendo cociñeiro, sin ter unha familia detrás que fora cociñeira, non? Pero sí que tuve a sorte de poder ter uns avós con horta, con animaliños, unha nai que todos os días se desvivía por facernos de comer, e me quedo con eso, non? Basicamente a miña cociña se pode resumir neso, o sea, eu non son un cociñeiro digamos que na ola da creatividade. Sí que teño as miñas técnicas, pero me considero máis un cociñeiro sentimental. Todo os platos que eu suelo facer teñen un porqué, teñen un recordo que normalmente o dos meus avós, o da miña nai, o da miña tía con esos paseos e esas historias, non? Aí están os elementos que definen ademais perfectamente a cociña de Miguel. Se tivera que explicarlo non mo podría explicar mellor que a él, non? Bueno, di por aí, por certo, Javi González, que grazas a ti que foches o que ocurraches. E Conchi di que serías un gran profe. Eso tamén é unha boa cousa. Estuve como 7, 8 anos dando clase. Estuve en en Vilamarín, ¿no? No, en Vilamarín non. En privada, ¿no? Estuve cos sindicatos dando esos cursos de formación, os cuales tamén me valeron moitísimo. Os cursos de AFD que teñen 800 e pico horas e 1000 horas,
eso é un curso express de 5 anos de Vilamarín. Eu, cando vin todo o temario que lle tiña que dar aos rapaces, dixen, madre de Dios, pero si isto é o que din eu en 5 anos. E eu tiña 8 meses para darlle, non? Tamén é certo que tiña 5 horas e media, 6 horas diarias con eles, sin respirar, con 20 minutos de descanso, nada máis. E, bueno, foi duro, pero foi moi gratificante a nivel personal, porque veías como eses rapaces que estaban na rúa sin saber que iba a ser da súa vida, pois estaban aprendendo unha profesión moi digna gracias ao que eu lle estaba inculcando, non? Bueno, tamén fun un pouco, digamos que rebelde co tema dos temarios que xa viñan feitos, non? Porque veía que había pois un 65-70% de teoría en contra de un 25-30% de práctica, co cual a mí non me encaixaba eso. Eu nunca vin a cociña dunha maneira didáctica reflexada neses parámetros, non? Entonces sempre o segundo ano xa digo un vuelco con todo eso, falei co inspector e lle dixen, mira, isto na cociña non pode ser, tío, isto ten que darlle a volta, isto ten que ser 70% práctica mínimo e o resto teoría e exámenes. Nos empezamos a divertir porque, bueno, o centro tomou de moi boa maneira, os rapaces estaban conmigo en contacto coa cociña 5 horas e media, 6. Aí foi cando viñan os recordos sin querer de Javi, cando decía, pero ¿no ves que una zanahoria tiene forma redonda? ¿Cómo la pelas cuadrada? Entonces, pues bueno, dicía, pero que máis dá? Si total o que teño que pelar a zanahoria, non? Pero ves que estéticamente tamén é moi importante, non? E sobre todo non estragar tanta cantidade a hora de pelar. Son tonterías que son tonterías moi serias. Cuando unha persona che di algo e se para en ti en decirche eso é porque lle interesas. Me lembro unha vez que estaba envasando o Baleiro en Pazo Mendoza con Javi. Bueno, con Javi teño moitas anécdotas, o sea que conta algunha. E entón me dixo, mira, si a ti te jode que te venga a decir las cosas, non foi así, foi cando eu a ti non che diga as cousas será porque paso de ti, e se paso de ti será porque non me interesas, e se non me interesas non vas a aprender na túa puta vida. E iso é moi importante. Se unha persona está encima de ti, taca, e dalle, é por algo. Porque se non te importaras, diría, mira, que che den, vai a aprender a outro lado ou xa aprenderás, pero contigo non perdo tempo. Se esa persona perde o tempo contigo, é para aproveitar. Claro, moitas veces nos escudamos moito aquilo de que es que el profe me tiene manía, pero bueno, igual a veces xa sabemos. Están dicindo aí que te enrollas moito. Non, que falamos, bueno, xuntamos os dous vos. Había algunha pregunta antes que quedaba por aí. Tamén é certo que se queda algunha pregunta, Miguel, me gustaría que despois de que colguemos o vídeo revises, podes contestar ti persoalmente a cada unha das persoas que fixeron preguntas, pero quédome, bueno, Emilio fixo unha pregunta, pero xa fixo moitas, o sea que as contestas ti directamente aí, para que logo non digas a muller que me está facendo a entrevista a él, que tamén Adriana hai moi mala uva por aí. Bruno decía que si foses un prato, que prato serías? Bruno Pena Arnau, gran chef tamén, gran cociñeiro e bo amigo. A ver, contesta eso. Pues mira, si fora un plato sería un deses platos que suelo facer eu, que como fago platos a diario, pues ao final pues me dio un cliente, es que probé un plato que me hiciste que era una maravilla, lo podemos volver a repetir. E digo, pues como non me digas cuál foi, eu non o sei. Es que estaba buenísimo e tal, ya, pero que non sei o que che fixen, porque cada día fago platos diferentes, ou trato de facelos. Entonces, pois sería ese plato que non sabría
quen son, que estaría boísimo, Cuidado, que pasara tan desapercibido que mira, que no seu momento pois era un plato para o recordo e xa está. Está por aí Mariano González tamén, un bo coñecido tamén das terras ourensanas, como non, do Trampitán, pregunta en Pazo Mendoza con Javi e Pedro Villamarín tamén, non? Pedro Villamarín. Correcto. Pedro Villamarín, gran Pedro Villamarín. Estou berrito porque saliu Javier Fins, outro grandísimo chef, como sabedes, o chef do Talaso Atlántico, que di que serías unha torrija. Eso o di porque sabe que teño a túa torrija no top 10, o teño no primeiro posto e a súa no segundo. Entón igual hai algo de... A mí sabes que esas caralladas de postos nunca me gustan. Xa o sei, hombre, pero sabes que o fago dentro cariño e Javi tamén. Di Jorge Cardoso que si foras un viño, que viño serías? Imagino que Ribeiro, Pois, pois me gustaría ser un desos viños que están feitos con moitísimo cariño, que non teñen moitas vides o seu carón, sin embargo que o seu viticultor se desvive con esa cepa, non? E ao final pois sale un produtazo e é digno de que todos os galegos respetemos e que iramos traballar os pequenos viticultores e produtores da nosa terra. Está aí metendo cizaña Emilio Vila, de Cocirango, que está dicindo a de Javier Fins é mellor. Bueno, vale, ti mesmo. Bueno, a ver, que Javier Fins tamén tendías vos. Bueno, Miguel, antes de coller a recta final, din que por aí que eres un romántico. Emilia, o romántico quen é, Miguel ou eu? Seguro que Miguel, claro, é a historia da miña vida. Miguel, antes de encarar a recta final na que te teño preparado unha tontería aquí que nos botaron unhas risas, dime outra canción, outro artista, outra que che gustaría escoitar? Bueno, pois si son romántico ou sentimental, vamos a poñer algo de Antonio Vega. Que escolla esta rapaza que non me gusta o nome, pero bueno. Ok, Google, ponme música de Antonio Vega. De acuerdo, voy a poner Antonio Vega en YouTube Music. Gracias. Fue el día en que escuché su voz, seguí su eco hasta un rincón y allí tomó la forma de canción. Hoy no hay ley que pueda atarte a mí, por eso sueño junto a ti, pues nunca dices nada por decir. Es sensible y racional, yo me ocupo en descubrir toda su facilidad para entenderme y sonreír. Ella es mujer, niña, ella es mi chica, pues sin moverse me trae el levante del sol, queriendo y sin darme cuenta, como un espejo reflejo su brillo y color. Y es que hoy, aunque dan ojos que miran, no se oirá ni una piel jamás. Pero hai que ver que falta de respeto de Pepe Oliveira, que está dicindo que o pinchan moito traballo non leva. Hombre, dirixirse con este tono de voz, evidentemente, a esta señorita ten o seu punto tamén, curioso que nunha playlist de música de YouTube ou de Spotify, cando empece, que a primeira canción non sea, por exemplo, Lucha de Gigantes, ¿no? É curioso, cando menos, ¿no? Que un dos temas que seguramente sairía como abanderado de calquer álbum no que estea Antonio Vega. Pero bueno, Antonio Vega que ten cancións máis con letras tremendas. Sí, bueno, Emilio, non exageres. Claro, di que o gato está ao tocarallo. Que situación máis chunga, O sea, os nosos animais agora mesmo deben de estar desesperados de aguantar os seus donos. Estou convencido. A miña gata nunca tanto tempo seguido me veu na casa. Nin de broma.
Está poniendo aí Rubén Amorín, Ariel de Cuba, canción Quédate en casa. Apuntamos, se non é para poñer agora, é para poñer na seguinte conexión que fagamos. Claro que sí, Mariano, onde quedan eses tempos dos pratos e dos vinilos? Eu pinchaba, lembro meus tempos en Cadena 100, facendo musicais, cheguei a pinchar con vinilos, poñíamos publicidade con cartuchos. Utilizábamos o Revox todavía, que tempos aqueles. Guardamos esa petición de vou a facer unha cousa nestas entrevistas que imos a facer estes días, como queremos divertirnos, pasar o rato, vou a facer as miñas tontadas, vale? Bueno, pois nada, non podo facelo, iba a facer, tiña preparado eu non sei, claro, si me aparto de aquí, igual, decídeme por favor, Miguel, ti que estás vendo ahora mismo o directo, ahora sí. Sí, non? Bueno, nada, unha tontería, tiña preparado, mañán o terei mellor preparado, vale? Lembrade que isto imos todo sobre a marcha. Comezábamos hoxe pois con Alberto Rivas pola mañán, agora pola tarde con Miguel. Eu quería, o que vou a facer cada día, vale? Vou aviso a navegantes pos vindeiros invitados, vale? Vou ir buscando os test máis absurdos que haxa na rede. Dende un test, lembras aqueles test da revista Bravo, da revista Vale? Pois, dese estilo, Tiña hoxe seleccionado un moi divertido, pero non podo acceder a él, non sei si claro, porque se accedo aquí a él, deixo de verte a ti, pero un moi divertido do jueves, para ver cuán viejuno eras. Tiña cousas fantásticas. Vou non ter que utilizar co seguinte invitado porque o terei preparado. Nada, Miguel, entramos na recta final. Non quero tampouco terte moito tempo aí enganchado. Estos días están todo o mundo pues, está preocupado un pouco por todo isto. Todos os profesionais están parados precisamente por esta cuestión, pero se vin o anuncio dunha iniciativa francamente interesante dos cociñeiros de Cociña Ourense, non? Porque vos ofrecedes os cociñeiros da asociación a axudar, contame un poquinho eso. Sí, bueno, saliu de... A verdade é que saliu de Pedro, de Pedro de Áurica, e nos pareceu unha iniciativa sensacional, non? Que, bueno, xa que estamos na casa, pois, bueno, estamos cumplindo como debemos, pero sabemos que os hospitais, bueno, todos os centros sociais de atención a maiores, a nenos, etc., pois, bueno, pois tamén están colapsados, pensamos en que probablemente, se están colapsados, que os nosos compañeiros da cociña pois que teñan un traballo bastante excesivo estes días, non? Co cual, pois, bueno, teñen que facer horas de máis ou non dan descansado ou que sexa, pois, bueno, solidarizarnos nese aspecto, decir, pois, que estamos aquí, que todo o que poidamos axudar a eses centros, pois que conten con nós, que temos un mail que é accourense@gmail.com, que é o mail da asociación, que contacten con nós e que os 13 estamos a disposición de eles para o que precisen, como si é para pelar patatas, o sea, o que precisen. Temos que arrimar o ombreiro e solidarizarnos, decir que, bueno, que ese graniño de area, si pode ser para axudar, pois que conten co nos. Sabedes que grandes o grupo de cociñeiros de Cociña Ourense, pois dentro desta situación que estamos a vivir todos, hai moita xente que precisa axuda, que todos os que podamos, de xeito voluntario, botar unha man para todo isto, pois eso, sin poñer en risco a outras persoas é importante. E é importante tamén contar estas iniciativas fantásticas de xente como eles. Estamos un pouco na recta final, non temos tempo limitado para estas entrevistas, vale? Pero imaginamos que hai un momento no que empeza a ser pouco saudable que a xente este aguantando tanto tempo aí conectado con nós, non? Pero sabedes que non chegamos nin a metade da vida de Miguel,
elevamos unha hora, Miguel. No, nos quedamos con Javi. Vai pensar que solo que tiña ganas de machacalo, oxe. Pero bueno, que foi no. Porque xa che digo, tú me fas as preguntas de eso, non me fixeches máis preguntas tampouco. Claro, é que non me deu tempo, O sea que, bueno, si queres saber algo máis de outros, de cando me facían limpar de rodillas, todo eso na cociña, pues, bueno, tamén hai cousas desagradables que bueno, que valen para que a xente que está empezando no mundo da cociña vexa que isto non é todo... Bueno, escoita, que Javi di, casualmente, hoxe pilláchesme por aquí, e Miguel tivo que cambiar o guión. Javi, ti vai apuntando a ver que día che vai ben, porque tenemos que facer unha destas contigo. Entón aproveitarás e poderás, si queres, vengarte, que non o necesitas, porque é evidente que o agarimo é mutuo. Javi é un grande do que hai que falar moito del. Non sei se me chegará tampouco unha hora. De feito, con Miguel non me chega unha hora. Iremos vendo como vai transcurrindo isto, porque a cousa parece que vai para largo. Eu tiña a guitarra preparada, Oye, bueno, tes a guitarra preparada? Si queres cortar, corta cando queiras. No, agora non corto. Pasa nada. Onde está a guitarra, Miguel? Tú dixeche que iba a ser unha conexión de amigos, non? Sí. Onde está a guitarra? Non está. A guitarra? Bueno, a guitarra está para dentro de un par de horas máis, tío. Con licor café, eso. No, tranquilo. O licor café o teño aquí, xa vou probando. Ti empeza a tocar a guitarra. A ver, onde está a guitarra? Onde está a guitarra? Hai que facer simules. Aquí moito botar a lingua a pastar, pero logo, onde está a guitarra? Guitarra teño aquí, pero estábamos falando de cociña. Quero ver a guitarra. A ver que di. Fala da... Ostra, espera, que de paso me tens que contestar aquí que di Javi González que... ¿Y la flagelación? ¿La recuerdas? Pues foi a por la guitarra de verdad. A este ritmo Netflix vainos comprar as entrevistas para poner como documental. Decía Javi, o digo, Miguel, non sei se coitaches que Javi pon aí que ¿y la flagelación? ¿La recuerdas? Que me explique un pouco, que me dé entrada. Bueno, a ver, eu quero ver a guitarra. Tes a guitarra de verdade aí? Sí, joder, mira. Oh. Bueno, cando queiras... Pero eso da guitarra, contame, que eso é unha cousa... Co de horas que teño pasado con él, e non sabía da guitarra, que triste. Que é eso da guitarra? Desde cando tocas a guitarra ti? Pois mira, a toco desde hai moito. Eu empecé coa bandurria. Que foi o primeiro regalo que me fixo o meu avó, que ese sí que para contar historias de historias. Me chegou un día que sabía que eu quería tocar un instrumento, que me gustaba tocar a guitarra, e me chegou cunha bandurria pola porta. Bueno, como daquelas, pois para él había sido un esforzo enorme comprarlle o seu neto unha bandurria, pois non lle fixen o feo, non? Bueno, me metín en clase de bandurria, me valeu agora pois para ter ficais máis digitalización nos dedos, non? O sea que tamén, que todo é bo. E despois, pois, bueno, xa me pasei o mundo da guitarra, nos xuntamos aí un par de amigos do pobo, daquelas, pois, bueno, estaba moi de moda, pois, facer un grupo de música, bueno, tratar de ligar desa maneira, non? Vamos a ver, Miguel, ti todos os teus pasos de adolescencia e xa non tan adolescente eran todos co criterio de pa ligar. Pois oye, con aquela edad, que ibas pensar? Bueno, pero a ver, pero tocas solo a guitarra ou cantas tamén? No, de cantar é dentro de 4 horas ou 5. Bueno, a ver, pero aquí temos un público agradecido
que seguramente con as notas lle vas a alegrar o día. No, bueno. Bueno, veña. O único, si ti te tiras a cantar, Bueno, a ver, eu intento, o sea, sabes que non levo guitarra por aí por diante porque últimamente os cociñeiros, xa non sei se sodes cociñeiros ou se montades un grupo de música, non o teño claro, Entón... entonces non tocamos. A ver, ti toca, eu si podo acompañarte encantado, eu son de non só memorizar un carajo as letras das cancións, son un desastre. Non me acordo do 95% delas. Pero, oye, intentámoslo, cal queres tocar, a ver. Que a xente se vai empezar a marchar. Que va, hombre? No, los clavelitos no, Cochi, por Dios. Non. A ver, tócanos, cántanos un, a ver. Señoras e señores, con todos vostedes, Miguel González Quintela. Hoy para mí Es un día especial. Hoy no saldré por la noche. A ver, cantas ou non? Sí, estaba cantando, sigue. Veña, eu acompáñate no estribillo. Podré vivir lo que el mundo nos da cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya Mi vida sabrá algo que no conoce. La. ¡Todos! La. Un aplauso para Miguel González. Todos ese aplauso virtual, agardo que estedes todos aplaudindo no outro lado, porque mira, eu creo que é mellor deixar aquí a entrevista, porque quedou mallada. O sea, e todo o que nos queda por contar, pero isto quedou mallado. Eu penso que hai que facer, como dei Pepe, temos que xuntarnos, facer isto entre máis xente con licor café, porque en Ourense sin licor café non somos nada. Oixe, os comentarios da canción os vas a contestar ti a partir. Sí, bueno, sí, de Morat. Adriana, pasas demasiado tempo co teu fillo e estás perdendo o contacto coa realidade. Ai, bueno, non sei, que isto pode seguir un bo rato. Non sei si alguén queredes preguntarlle algo antes de que rematemos a Miguel, ou si alguén tamén, Miguel, aproveitamos, todos os que estades por aí, comentádenos que tal estades pasando esta nova xornada de confinamento. Sabedes que charlamos con Miguel e que nos contou o seu, pero como levades vos? A ver, contestádeme algún dos que estades aí meténdose connosco porque cantamos unha canción, A ver, non sei, ti Miguel estás vendo agora en directo, non? Tamén estaba repasando os comentarios, un dossier, que me acaban de mandar ahora. Un dossier, de que? Do que foi en Viga. Ah, Ata a data de hoxe conseguimos máis de 9 millóns e medio de impactos, co cual, creo que foi unha boa labor en pro da promoción enogastronómica da provincia de Ourense, co cual, estou contento. A pesar do coronavirus, estou contento porque, están salindo os números e iso que sempre quixen que era poñer a Ourense donde se merecía, coa axuda de todos os meus compañeiros de cociña ourense e coa axuda de todos os hosteleiros de Ourense, porque fomos tocando para tratar de que ninguén se vira fora de xogo, non? Podo decir que todos non dudaron nada en botar a man no que puderan facer, o cual yo agradezco enormemente. Gracias a todo o mundo da enogastronomía de Ourense podemos chegar a poñer a Ourense nesas cifras, non? que estaba lendo ahora. É o que soñamos cando fomos aquel primeiro en Viga xuntos, a verdade, e alégrome moitísimo porque sei o esforzo todo que puseches detrás
dese Enviga, de organización dese Enviga en Ourense, todo o esforzo que fixo o equipo de Cociña Ourense, os compañeros que estiveron participando, e é máis que merecido este éxito, que agardo que todo o mundo sepa ver como se merece. Miguel, como non quero afondar neso, porque podería tocar moitos temas sobre o que creo que debe de ser todo isto, pero decía, cando preguntaba o que estaba facendo a xente, bueno, Javi González dicía comendo, está Pepe Oliveira dicindo que está dicindo a Mariano González que cando podan facer unha bandullada que poden contratar este dúo que empeza. Bueno, sí, eso, que despois subirá o caché. Bueno, ti non sabes que é o caché ahora, Mariano? Pero bueno, facemos un concerto ali ao lado das Bacenillas sin problema ningún. Bueno, que non imos a seguir porque senón isto, a verdade é que impresionante, levamos máis dunha hora disfrutando, agardo que todos os que estivechedes aí estiveras disfrutando. Agora, Miguel, cando poida, se quedou algunha pregunta por contestar, agardo que a poda contestar a través directamente nos comentarios do vídeo. E este é o segundo vídeo que facemos hoxe, a segunda entrevista, o segundo directo, o facíamos, inauguramos pola mañán co maestro Alberto Rivas. Como vedes, pois van pasando por aquí vos amigos, pero vos amigos ademais grandes profesionais. Eu tiña ganas de que Miguel fose o primeiro cociñero, neste caso, que pasara por aquí nestas Comer e Falar live. Agardo, me está preguntando Conchi a que hora. Bueno, eu vou a tratar de manter pola mañán unha entrevista pola mañán e unha entrevista pola tarde polo menos, vale? Ainda que de xeito excepcional podamos ir facendo algunha máis, non? Pero a idea é facer unha a unha do mediodía e outra ás 8 da tarde, vale? Non vos vou adiantar que en esta mañán Conchi, ti vai te preparando para pasado mañán, xa cho digo para que te vayas preparando, pero gracias de verdad, Miguel, por regalarnos o teu tempo sempre. Como decía a mañán de Alberto, digo igual de ti, coller o teléfono e sempre dis que sí a todo. E iso é algo que se agradece sempre. Para min é un placer contar as cousas que vas facendo e que a xente te coñeza un pouco mellor, porque creo que eres un gran tipo, non só un grandísimo profesional, sino un gran tipo, e iso para min é moi importante. Grazas por estar neste Comer e Falar live, querido Miguel. Nada, gracias a ti, gracias a todas esas personas que bueno, que nos dan ánimos, e que entre todos pois nos animamos para salir desto, que bueno, que todos lle toca o seu punto, non é xusto falar de que a un lle pasa isto ou a outro lle pasa a outro, porque seguramente que a todos nos toca directamente. Entón, pois bueno, nada, ánimo para todos, e que cando saíamos pois podamos brindar tocándonos e tocando tomando licor café. Lembra que queda pendiente eso, podemos facelo no trampitán sin problema ningún, de verdade. Incluso cantamos se fai falta. Miguel, de corazón, grazas de verdade polo teu traballo e grazas sobre todo pola tua amizade, que eso non hai cartos que o paguen. Gracias a ti, xa sabes. E a todos vos, a todas vos, de verdade que moitas grazas por estar connosco. Insisto que podendo facer isto e tratando de facervos o tempo máis levadeiro, se o conseguimos con os que vos conectades aí, eu de verdade que son o tipo máis feliz do mundo, de verdade. Moito ánimo, moita forza a todos. Sabedes que estamos aquí, isto vai pasando os días, conseguiremos superar todo isto, por suposto, e dende aquí, o noso graniño de area, para que disfrutedes do voso tempo, para que lle poñades unha guindiña, ou unha guinda neste caso, ao final do día, e agardo de verdade que disfrutarades. Disfrutade do que queda de noite, mañán máis e mellor. Ti chao, Miguel. Espera. Chao. Espera. Ahora teño que poñer eu algo de música. Que poñemos? A ver, Miguel, escolle unha canción. Que poñemos? Bueno, imos a solucionar isto. Ok, Google, ponme Mi gran noche de Rafael, por favor. Mi Ahora gran sí que me noche, hunde. Remastered de Rafael. Te lo pongo en YouTube Music. Chao, Miguel.
Chao a todos. Veña, esas palmas. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo no está cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. La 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 la.